é que poidamos o conxunto das xentes das comisións obreiras ter a maior número de elementos, o maior número de argumentos para defender tamén como sindicato este proceso de transición ecolóxica, unha resposta socialmente xusta para revertir unha crisis da nosa civilización que necesariamente os sindicatos e as organizacións sindicais teñen que reivindicarse como un actor preponderante, predominante, protagonista tamén neste ámbito de transformación social. E, sin máis, lle vou a pasar a palabra a Alejandro, desexarvos que a xornada vos sea útil e que aproveitemos o máis posible esta mañán. Bueno, pois, bo día a todas e a todos. Estuvimos falando de si falábamos en galego ou en castelán. Imos a falar en galego, penso que se entende ben por a xente nun galego falante, non? Non é complicado, o noso idioma non é complicado. Para falar da situación do sector forestal en Galicia, a pesar de que non é un formato adecuado se cadra dar moitísimos datos, pero que algúns temos que dar para poder centrarnos no que estamos a falar. Galicia ten 2.957.000 hectáreas de superficie e deses casi 3 millóns de hectáreas a monte son 1.980.000 hectáreas. É dicir, de 3 millóns, prácticamente 3 millóns, 2 millóns son de superficie a monte, superficie forestal. O resto pois son superficies agrícolas, urbanas, etc. E destes casi 2 millóns de hectáreas que están a monte, arboladas, actualmente, hai 1.424.000 hectáreas. Isto quere decir que un 45% máis das que había no ano 1966. Históricamente, si calquera de nós pode ver fotografías dos anos 1900, pode observar que os montes, sobre todo hai, bueno, fotos de cidades e tal, pero que no fondo vense montes, estaban despoblados, estaban bastante baleiros de arbolado. Consecuencia, entre outras cousas, do que se denomina o bosque flotante, aquelo da construción da Armada Invencible, que levou moitísima madeira dos montes, non só de Galicia, sino de toda España, e a construción, sobre todo, das vías de ferrocarril, que tamén consumiron gran cantidade de madeira e que, xunto cunha actividade preponderantemente agrícola aquí en Galicia, facía que os montes estuveran bastante descubertos de arbolado e, bueno, dedicados máis á obtención de recursos que eran máis propios da agricultura, como eran os toxos e estas cuestións. O cambio social e o cambio productivo que houbo desde aquel entón provocou que fose en aumento a superficie arbolada no espacio forestal en Galicia, de tal xeito que xa no século XVIII empezou uns programas de deforestación, pero que non tuveron un impulso decididamente de repoboación en sí misma. Isto sí que se diu a partir despois da Guerra Civil, a partir do franquismo, porque, bueno, pois adoptaron unha postura moi dura con este asunto das repoboacións e, ademais, con repoboacións baseadas en especies de crecemento rápido, sobre todo naquele entonces piñeiros. E, bueno, pois conseguiuse que fose moita superficie repoboada con estas especies de crecemento rápido en base a, incluso, a impoñer estas repoboacións. Aquela actitude conlevou a que, si nos anos 40 empezou un sistema de repoboación masiva, nos anos 50 aparecesen empresas relacionadas coa transformación desa madeira. Apareceu Ence, apareceron
empresas de taboeiro. Esta relación, despois, no que vos vou explicar, pois hai unha inversión, digamos, a situación actual. É dicir, primeiro houve unhas repoboacións e apareceron unhas empresas. A superficie esta actual en España supón un 7,7% da superficie forestal estatal. Galicia é o 7,7% da superficie forestal. Sin embargo, sendo un 7,7%, o volume de madeira que se extrae anualmente, a día de hoxe, son entre 9 e 10 millóns de metros cúbicos, que ven sendo máis da mitade do volume de madeira que se extrae dos montes a nivel estatal, a nivel de España. Y esto quiere decir que a pesar de que o peso económico que ten este volume de madeira extraído a nivel estatal sexa baixo, a nivel de Galicia sí que supón un 12% do Produto Interior Bruto. Incluso hai algunhas comarcas que supoñen incluso ata un 20%. Como se reparte esta superficie a nivel de xestión ou de propiedade? En Galicia existe un problema de que a superficie forestal non é sustancialmente de propiedade pública. É dicir, de concellos, da Xunta ou do Estado, hai solamente 55.000 hectáreas de superficie que é de propiedade pública, é dicir, do conxunto da sociedade. Por outra banda, temos o que se denominan os montes privados, do cual hai, digamos, dúas faccións. Unha son os propietarios individuais, que suman un conxunto de 1.312.000 hectáreas, que ven sendo un 64,5% da superficie, repartido en 672.000 fincas. Isto é un indicador do minifundismo que existe na propiedade forestal. Algo que supón un hándicap enorme para a xestión deste sector. E despois, por outro lado, están os que se consideran como privados, aínda que hai xente que o entende de outra maneira, que son os montes veciñais en mancomún. Unha figura que é exclusiva prácticamente de Galicia e que provén do dereito xermánico, en donde unha comunidade de persoas son propietarias dunha superficie forestal. Estas cerca de 3.000 mancomunidades suman un total de 663.000 hectáreas, un 32,7% da superficie forestal que temos en Galicia. Aí é onde se centran precisamente a maior parte da superficie que hoxe en día está ordenada, que teñen en conta un proxecto de ordenación, posto que é onde é máis sinxelo ou máis fácil realizalo. A parte de que a propia legislación lles obliga xa actualmente a ter un plan de ordenación para os seus montes. Pero nos montes privados xa non se dá o mesmo caso. Xa temos moitísimas menos superficies ou fincas con proxectos de ordenación. Non é sinxelo que un minifundismo en donde te poidas encontrar con superficies pequenas poidas facer un proxecto de ordenación, pero é certo que existe unha ferramenta en donde se pode acoller como propietario individual a unhos modelos de xestión silvícola e que incluso a lei establece que se non estás acollido a estes modelos silvícolas non poderías facer aproveitamentos da madeira no teu monte. Isto é algo que, ademais, teóricamente, na lei dice que debería estar prácticamente xa todas as superficies acollidas a isto e, sin embargo, a realidade é que os datos dan que non hai tanta superficie ordenada. E de toda esta superficie, vouvos a contar agora un pouco como está por especies. De coníferas puras, de coníferas mixtas, de coníferas puras hai 434.000 hectáreas. E de coníferas que son puras e mixtas, unhas 500.000 hectáreas aproximadamente. Vou falar en números grosos
porque senón... Isto supón un 35% da superficie forestal arbolada. De superficie de especies autóctonas, de bosque autóctono, contamos con 410.000 hectáreas, un 26%. E de eucaliptos, de eucalipto puro, unhas 400.000, e de puro e mixto, 585.000, que ven sendo un 39% da superficie actual que temos aquí en Galicia, dedicada ao eucalipto. Quero pararme nestes datos do eucalipto porque suscita bastante debate e, ademais, vou profundizar algo máis nos datos sobre o eucalipto, posto que no que vai deste século XXI, nestes 20 anos, aumentou un 65% a superficie dedicada ao eucalipto. No Plan Forestal do ano 92, establecíase como meta para o ano 2032, que era a vixencia dese Plan Forestal, chegar a 1.670.000 hectáreas arboladas. É dicir, a día de hoxe, só faltan 250.000 hectáreas para chegar ao obxectivo do Plan Forestal do ano 92. Que é o que ocorre no caso do eucalipto? No caso do eucalipto, a día de hoxe, é dicir, 15 anos antes da meta do Plan Forestal, temos 230.000 hectáreas dedicadas a eucalipto, máis das que eran o obxectivo. De acordo? Superouse en 230.000 hectáreas máis do obxectivo que tiña que ser dentro de 15 anos. Pero non só iso, sino que na revisión deste Plan Forestal que se fixo fai un ano e pico, 2, establécese outras 25.000 hectáreas posibles dedicadas a eucalipto. Que quero decir con todo isto? O obxectivo non pode ser que Galicia se converta nun eucaliptal de Viveiro a Verín e de Fisterra ao Barco de Valdeorras. O eucalipto non somos denostadores do eucalipto, pero o eucalipto ten que ter o seu sitio e a súa dedicación, pero non con un volumen tan alto que na actualidade teñamos máis superficie dedicada ao eucalipto que a Australia. E isto ven preponderantemente imposto por 2 ou 3 empresas que se dedican ao aproveitamento desta especie. Si ben moitas veces nos decimos que o mundo forestal ten un percorrido que vai moito máis alá da vixencia política dunha legislatura, máis alá de 4 anos, senón que o mundo forestal compórtase con plazos máis longos, aínda que sean curtos no tema do eucalipto, que son a 12, 15, 18 anos como moito, vemos que realmente, si hasta agora nos queixábamos de que non había un proxecto, unha idea que fose máis alá dunha vixencia política, máis alá do Plan Forestal, que despois de analizar os datos dese Plan Forestal, resulta que son datos bastante malos con respecto ás metas que se propoñían nel. Resulta que nesta revisión, bueno, pues chegaron a decir que o Plan Forestal non era vinculante. É unha boa maneira de decir como os resultados son malos. Sin embargo, o que se pode constatar é que quen establecendo as políticas forestais, polo menos aquí en Galicia, non son os políticos, senón que son as empresas. Son as empresas as que dirixen o obxectivo de ter máis superficie dedicada a unha especie para ter un maior volumen de materia prima para dotar as súas empresas. O monte non só é madeira. O monte ten aproveitamentos de resinas, de corcho, enerxéticas, con parques eólicos, incluso encoros dedicados á produción hidroeléctrica, mel, froitos, plantas aromáticas, turismo. Ten un amplísimo sector de involución económica. Mais que se nos centramos nun dos aspectos que actualmente tamén é froito do debate,
que son a produción enerxética alternativa ou fora das fontes de petróleo, estamos a ver que xa se están a falar das centrales de produción con biomasa, de produción térmica con biomasa. Neste sentido, xa nos anos 90, a nivel europeo xa se estaba a falar desto, xa se empezou a tratar estes asuntos de produción enerxética mediante biomasa primaria forestal. E fai máis de 10 anos en Galicia estaban proxectadas ou había presentados proxectos de ata unha docena de centrales térmicas que efectivamente Galicia regulara naquele entonces pois que estas centrais non podían pasar dos 10 megavatios. E, ademais, a estrategia era unha distribución por toda Galicia de tal maneira que o espacio que necesitan de traballo, non, para recoller toda esta materia cara ás centrales de producción, que se establecían para unha central de 10 megavatios uns 50 kilómetros, unha vez trazadas as isocronas, é dicir, o espacio de traballo de cada unha delas, ocupaban toda Galicia. A situación actual das centrais de produción de enerxía mediante biomasa é que na actualidade só hai 5 funcionando en Galicia. Unha moi reciente que se acaba de poñer en marcha de 50 megavatios. Por que 50 megavatios se antes estaba limitado a 10? Bueno, pois como aquela era unha limitación para poder montar unhas empresas que realmente eran productivas ou que podían ter un marxen de beneficio moi alto, pero máis alá dos 10 megavatios, pois mediante a lei de acompañamento dos orzamentos do ano 2017, modificaron a normativa de tal maneira que agora poden ser de máis de 10 megavatios. E así é esta central de Teixeiro que ten 50 megavatios. Pero no ámbito de Galicia, que é o que estamos a falar, influyen non solamente as centrais de produción de enerxía por biomasa que hai no propio país de Galicia, senón as que estén, digamos, nas zonas de influencia, como pode ser en Tineo, en Asturias, a de Ence, as dúas que se queren montar en León. Estamos a falar de plantas de 50 megavatios tamén e que van a ter uns recursos limitados porque non hai suficiente materia prima para alimentar estas macroplantas, de tal maneira que incluso con aqueles estudios das aquelas 12 centrais que había nos anos fai 10-15 anos, xa había uns estudios por parte do INEGA de que para poder alimentar estas plantas de biomasa, aquelas de 10 megavatios, farían falta unha superficie de 163.000 hectáreas dedicadas a cultivos enerxéticos. Que son os cultivos enerxéticos? Cultivos enerxéticos son repoboacións a marco, a unhas distancias moi curtas, a marco, le chamamos no mundo forestal, a marco forestal moi reducidas, de tal maneira que son especies de crecemento moi rápido, como poden ser o eucalipto globulus, o nítens, incluso recomendaban hasta especies que están, pola propia administración, están declaradas como especies invasoras e que outro órgano da administración galega estaba recomendando como de uso, como son as acacias, a paulonia, bueno, unha serie de especies que serían aproveitadas nun espacio moi curto de tempo, que vería sendo uns 3, 4, 5 anos, e que podemos pensar pero isto onde saiu? Na Lei de Montes do ano 2012, na Lei 7 de 2012, xa ven contemplado os cultivos enerxéticos. É dicir, isto está artellado. Isto non é unha idea política de 4 anos, sino que isto ven de moi atrás. E que ocorre con estas 163.000 hectáreas que se necesitaban para cultivos enerxéticos? Si antes estábamos falando de que para chegar ao obxectivo da superficie arborada do Plan Forestal de Galicia para o ano 2032 faltaban 250.000 hectáreas, fagamos números. Faltan 250.000
arboladas e fan falta 163.000 de cultivos enerxéticos. Está blanco en botella. Os augurios son que probablemente de aquí a poucos anos, relativamente dentro do mundo forestal, nos poidamos encontrar con moitas superficies dedicadas a cultivo enerxético e isto supón que estas especies que crecen rápido ao mesmo tempo tirando recursos alimenticios que ten a terra para poder medrar e que van a empobrecer moitísimo os terreos. Non só iso, sino que incluso a extracción que xa se está realizando actualmente dos restos de corta para alimentar as actuais plantas de biomasa, pois están extraendo a posibilidade de incorporación de materia orgánica ao terreo. Co cual, temos moita plantación de eucalipto que medra moito, que tira moito recurso e lle sacamos todo o recurso alimenticio que lle poidamos ter dado á superficie, ao terreo. E isto só pode ter dúas consecuencias. Unha, o empobrecemento do propio suelo e, para compensar ese empobrecemento, a aportación mediante abonos químicos, que non hai outra solución. Estamos a falar dunha actividade, ademais, que acolle a cerca de 80.000 empregos directos e indirectos. E que a maiores é un dos campos onde maiores accidentes, máis cantidad de accidentes e graves, accidentes hai, sobre todo no plano dos aproveitamentos forestais de primeira liña, non? As cortas e todo isto. Un sector onde, ademais, hai unha gran incidencia de emprego por parte de persoas inmigrantes e que ten unha dificultade enorme tanto para as organizacións sindicais como para a propia Inspección de Traballo poder facer controis de se cumpren as medidas de protección dos traballadores e das traballadoras. Un sector tan importante que abarca, xa dixen antes, un porcentaxe alto, ou parecenos que bastante alto, non, do Produto Interior Bruto galego, e que chega a unha facturación de 1.700 millóns de euros ao ano. Por outra banda, os ultradefensores do eucalipto e que se poida poñer o eucalipto en todos os sitios, como existe ahora mismo este debate de se o eucalipto é bo ou malo, incluso a incidencia nos incendios forestais, están intentando levar o debate hacia unha demonización desta especie, do eucalipto. Cando realmente a situación que temos agora mesmo en Galicia é que se hai unha especie que é maldita en Galicia é o carballo. Aquela persoa que ten carballos no monte desexaría poder quitalos para poñer eucalipto, porque é o que está dando cardos. E é certo, esa é a verdade. E todo o mundo ten dereito a obter os maiores beneficios que poida das súas propiedades. Se cadra hai que buscar entre os responsables desta situación as persoas ou as empresas ou os entes relacionados ca cadea monte-industria, posto que, se efectivamente hai unha especie que ten saída económica, de momento, que é o eucalipto. Digo de momento porque hasta fai pouco pois pagábase ben, pero isto é moi sinxelo, é a oferta os principios da oferta da demanda e non? Se vamos a ter moitísima superficie dedicada ao eucalipto, é dicir, moitísima materia prima, chegará un momento en que haberá materia prima de sobra e estas empresas poderán ofertar uns precios a que eles lles conveña mellor económicamente. Isto xa ocurriu nestes últimos 25 ou 30 anos. Xa houve momentos en onde as empresas que consumían esta especie, o eucalipto, baixaron os precios hasta un nivel que non cubrían os gastos de explotación ou de plantación e mantemento silvícola desta especie. Efectivamente, naquele entonces, detectábamos no ámbito do noso traballo como
as persoas, os cidadáns, acudían ás oficinas preguntando como poderían facer para repobar con castiñeiros, por exemplo. Bueno, isto cambiou moitísimo unha vez que lle suben o precio a madeira do eucalipto. Como lle suben o precio a madeira do eucalipto, todo o mundo quere plantar eucalipto. Nestes últimos 6 ou 9 meses, o precio do eucalipto baixou 5 euros a tonelada. Que é o que vai pasar de aquí en diante, xa veremos. Sin embargo, por a outra banda, para especies de crecimiento lento, como pode ser o carballo, ou outras especies incluso, castiñeiro, nogueira, cerdeira, non hai un desenvolvemento industrial para aproveitar estas madeiras. Para aproveitar estas madeiras, dándonos o valor engadido deste tesouro que temos no monte, porque eso é un tesouro. As madeiras de crecimento lento son moi boas e teñen uns precios altos, pero se non hai industrias que transformen, non hai donde poñelas. Tú cortas a madeira e non hai quen se escolla. Donde vai o carballo actualmente? Pois vai solamente para leña, para quentarse ou para facer churrascos. Ese é o uso que ten ahora mesmo o carballo en Galicia. E iso é por ausencia dunha transformación dunha cadea monte-industria que teña ordenado e montadas unha serie de empresas que transformen esta especie ou estas especies e nos dea un valor engadido de tal maneira que os propietarios queiran ter estas especies. Ao mesmo tempo, que é o que ocorre co eucalipto? Sí, que efectivamente se paga o eucalipto na primeira transformación, é dicir, na cadea productiva, a primeira transformación é a que xera máis contaminación, e unha vez que obtés a primeira transformación, a segunda transformación, que é a que dá o valor engadido e deixa reportes económicos importantes, e ademais non contamina, porque transformar a pasta de papel en folios, eso non contamina, ou non contamina tanto, como a primeira transformación. Eso faise nos países alleos a España. Aquí non hai esa transformación. Isto é unha situación como a que xa tuvemos no mundo da pizarra, no mundo do granito, onde aquí se extraía e se facía transformación en outros países. É dicir, aquí todo está orientado a masivamente facer plantacións con especies de crecimiento rápido que alimenten a determinadas empresas. Lóxicamente, se desaparecesen esas empresas, o sector cambiaría. Entón, aquí o goberno galego debería ter un pouquiño de responsabilidade en canto á ordenación da cantidade de superficie dedicada a unha especie de crecimiento rápido ou aos cultivos enerxéticos, de tal maneira que non se convirta a Galicia nun mar de eucaliptos, como xa temos comprobado en algunhas áreas de Galicia. Certo é que as persoas da Mariña Lucense, por exemplo, que teñen superficies a eucalipto e que lle rendiron tantos cartos, non están de acordo con que se lles quite, pero tampouco é unha cuestión de que se quite, pero sí regular, e non deixar que isto se convirta nun mar de eucaliptos. Pouco máis vos vou a contar, porque eu penso que o mellor é que seguramente que se abre debate sobre estes temas, e só apuntar para que nos deamos conta do que estamos a falar, que daquilo que falaba eu antes, de que máis do 50% do volumen de madeira que se corta aquí en Galicia supón máis do 50% do volumen estatal, e que andan entre un 9 e 10 millóns de metros cúbicos, o 60% desa madeira son eucaliptos. Si queredes, abrimos ahora un turno de palabras. Hai unha palabra de Alberto Mallo Pais, que, bueno, escribe a política exitosa, o que fan as empresas, por exemplo, no caso do eucalipto, é unha lógica empresarial que trata de asegurar o seu suministro de materia prima en cantidad de baixo custe. O problema foi que a política empresarial se convertiu en políticas públicas. Non sei se queres decir algo. Nada, só o que dixo Alexandre, que
que eso, que as políticas que teñen lógica na dirección das empresas, o triste é que se convertiron en políticas públicas, como di o refrán, daqueles polvos estes lodos, non? Todo o que dixo Alexandre de como quedou o Plan Forestal de Galicia e tal, é consecuencia de iso. Pois é que lle quería preguntar unha cousa respecto da biomasa, que me parece moi interesante no tema da transición ecolóxica, pero non teño claro como sería, como figuraría todo isto no tema da huella de carbono, se sería positivo, se sería negativo, que impacto lle vedes vos no tema da fixación de poboación no rural e todas estas cousas que me parecen interesantes tamén. Ben, gracias, Alberto. É certo que as plantas de biomasa xeran aspectos positivos e negativos. Hai unha parte moi positiva que é o aproveitamento da biomasa que genera o Monte Galego, que é altísima, e que pode ser un factor que determine incluso moito do comportamento dos incendios forestais, xa que se quitamos biomasa, pois o desenvolvemento, polo menos, dos incendios forestais ve a ser moito menor. Tamén é certo que dentro do debate das centrais de biomasa se está a falar de que emiten CO2 ao queimar estes produtos. Entón, esa huella de carbono cero probablemente non sea certa. E isto é fonte de debate, ademais, porque, bueno, sabedes que se fala de que un maior volumen de superficie arborada supón un intercambio de CO2 e de metano de tal maneira que compensa tanto que, bueno, que incluso chegase a argumentar que as especies que maior potencialidade teñen a hora do intercambio de CO2 son as especies de frondosas, non? As que teñen a folla grande. É dicir, as acículas dos pinos intercambian menos que a folla de carballo ou de castaño. Pero son caducifolias. Temos algunha frondosa perenne que poida estar todo o ano intercambiando CO2? Sí, o eucalipto. Argumento que se está dando hoxe en día para favorecer a expansión do eucalipto. Mais intercambio de CO2. A fixación de emprego, efectivamente, tamén generará emprego estas plantas de biomasa, tanto no aproveitamento como no transporte, como nas propias plantas, que non é que nas plantas haxa moitísimos postos, pero, bueno, sí que generaría empleo. E, evidentemente, pues, dentro do mundo rural, que está tan despoboado e tan baixo de poboación e, sobre todo, de poboación nova, pois podería ser unha fonte de recuperación. Xa vos digo, ten partes boas e partes malas o tema da xeneración mediante biomasa. Pero sí que é certo que hai empresas moi potentes que teñen gran interés en estas plantas de produción de biomasa e tanto é así que xa incluso existen portas giratorias nestas empresas. En Grinalia mesmo está a exconselleira de Medio Ambiente. Acaba de entrar non fai moitísimo. É dicir, o interese que hai por parte do poder económico ou das grandes empresas en este campo son bastante altas. De feito, na estrategia galega de cambio climático se vende o eucalipto como unha gran solución para o tema de o que é a fijación de consumideiro de CO2. Por eso, porque é frondosa, perenne. Claro. Esa é unha reflexión, non sei se Jos Vázquez quere dicir algo ou leo eu a reflexión que puxo aí, non sei se xa ves. Non estou vendo. Está na pantalla grande, non sei se... Existe unha especie de crecemento rápido, o bidueiro, que é máis rentable que o eucalipto. E non só a poboación do descoñece, senón o propio sector forestal, incluídos os agentes forestais medioambientais. Os agentes forestais deberíamos colaborar na súa difusión, como especie frondosa e introductora de outras especies. Bueno, é coñecido por algúns compañeros, polo menos que teño falado con eles, que incluso é unha especie beneficiosa para
para unha repoboación con outras especies como pode ser castiñeiro. Na plantación que fixemos... Conta experiencia. Na plantación que fixemos este ano, bueno, quixemos, bueno, foi unha actividade que relacionada vinculada a darse de alta no sindicato, entonces por cada novo afiliado pois plantábamos unha especie, unha frondosa, e, bueno, isto fixose no Concello de Meira, non? No, na Mancomunidade de Meira, en Moaña, onde, bueno, pois ao final só podemos repoboar por distintas dificultades técnicas e de pragas que hai actualmente en Galicia, que queríamos que fose con castiñeiros e bidueiros, e ao final, pois, bueno, foron con carballos. Pero que sí que a intención era pois facer unha repoboación con castiñeiros e bidueiros mezclados porque favorecen, digamos, que a permanencia ou desenvolvemento de outras especies. Pero aparte de eso, o bidueiro é unha especie que incluso pode ter uns recursos descoñecidos actualmente para unha gran parte do sector forestal. Desde a obtención de sabias, un mundo alucinante. E, ademais, eu sei que Jos conoce moito deste asunto, incluso iba a dar unhas charlas, ou está previsto que dé unhas ponencias nas escolas de formación de ciclo superior sobre este aspecto. E é certo que é unha especie descoñecida e de pouco uso. Fixadevos hasta que é extremo de descoñecida e que pouco uso ten, que un dos queixos máis ricos que temos en Galicia, que o San Simón, ese queixo é afumado con bidueiro, con serrín de bidueiro. Sabedes de onde traen ese serrín de bidueiro? De fora de España. Porque aquí non hai. Bueno, creo que é unha boa reflexión. Pregunta Alberto, o de pagar por plantar especies de crecemento rápido por fixar CO2? Bueno, personalmente eu non o vexo. Porque xa hai moitísima superficie dedicada a estas especies de crecemento rápido. Pode ser unha gran idea dos nosos políticos para facilitar a vía aberta para incluso as plantacións enerxéticas que comentaba antes, co cual, vamos, pechase o círculo perfecto para estas empresas que están desexando obter grandes beneficios deste mundo. Carlos, tócache. Hola, bons días. Un par de reflexións. Bueno, antes de nada, agradecervos a xornada, que me parece interesantísima. Bueno, ahora mismo a intervención e a exposición que fixo Alex pois me parece moi interesante. Non me sorprendeu nada porque o gozo fai moitos anos, pero sí que me gusta escoitarlo, claro. Dúas reflexións sobre que a mí me rondan na cabeza de sempre cando falamos de montes. Por un lado, unha preocupación que teño permanente con que chamamos as comunidades veciñais en Mancomún, de montes en Mancomún. A mí eso sempre me xenera moitísimas dúbidas. O mellor, probablemente estou moi influenciado por a experiencia personal, é dicir, porque coñezo directamente, non por unha información técnica, por entenderlo, non? O digo porque Alejandro ahora falaba de que realmente onde mellor está ordenado o monte é justamente nesas comunidades veciñais en Mancomún, non? E a mí, sin embargo, eu tiño a sensación contraria. Non é sensación contraria, senón que hai demasiadas, o sea, é demasiado pouco agarrado, pouco amarrado xurídicamente montado, o sea, de como se monta unha comunidade destas para poder garantir unha certa estabilidade. Traducido, hai comunidades que funcionan de maravilla, hai un grupillo de personas que se preocupan de organizar. E hai comunidades que están montadas de toda a vida, está a monte totalmente. Non se fai absolutamente nada. Non se aproveita económicamente ni nada. Xa non vou a falar da miña que gastou 80.000 para arreglar as iglesias do pueblo. Pero, bueno, iso é unha anécdota particular de Oimbra, concretamente, non? Pero que hai cousas deste tipo. Entonces, bueno, por suposto, eu creo que debe haber moitas sin constituir.
porque non hai ninguén que queira facerse cargo. É dicir, ao non haber un ente oficial, como pode ser un concello, sino que son os povos propiamente ditos, que lle chamamos ali, ou aldeas, non? O sea, parroquias, que son as dueñas reales do monte, eso xenera como é unha sensación que teño de sempre, o sea, quería compartir nunha xornada deste tipo, máis que nada para darlle cancha a Alejandro, porque me de caña e me digo o contrario, pero bueno, que o celebrarei moito demais. Outra cuestión tamén que me xenera duda, e isto seguramente moi, o sea, moi pouco técnico tamén, pero é a sensación que hai na rúa, por menos na rúa que me movo eu, de que o tema da biomasa, relaciona a biomasa ca famosa teoría da limpieza de montes, ¿no? Que isto relacionado con incendios, obviamente. Cando falamos dos montes, sempre decimos que os montes hai que limpialos, ¿no? Eu conocí un director xeral da Xunta que decía de que a maleza do monte tamén é monte. O sea, non é solamente o árbol, por lo tanto, quitala é cargarse o monte, non? Pero, bueno, tamén habrá que quitala e limpiala de vez en cuando. É evidente que temos un problema con os montes excesivamente descuidados e, polo tanto, cando os nosos abuelos iban a quitar o esterco, ou sea, o estrume ao monte, os montes ardían menos, porque, claro, había menos posibilidades de que ardera, non? Máis alá do cercamento, que tamén existe, claro. Entón, o que quero decir é, a biomasa non sería un elemento tamén que axudaría tamén a un certo grado de limpieza dos montes e, por tanto, a reducir, en certa medida, o risco dos terribles incendios. Gracias. Vale. Bueno, escoitámoste con un pouco cortado, pero máis ou menos creo que entendemos o que querías decir. Sobre as montes veciñais en Mancomún, dixen que que tiñan proxectos de ordenación, non que estuvesen ordenados. É distinto, unha cousa que teñan un proxecto e outra cousa que estén ordenados. É certo que hai algunhas que non teñen absolutamente nada, é certo que hai algunhas que non están constituídas, algunhas, unhas cuantas, pero é ben certo que tamén a propia legislación establece que se eles non fan un proxecto de ordenación ou non se constitúen, estas superficies que suelen ser, xa vos digo, como é os montes veciñais a Mancomún proveñen do dereito xermánico. Entonces, é unha propiedade comunal frente ao dereito romano, que é propiedade particular, en donde tú chegas a unha poboación que teña un monte veciñal en Mancomún e ao cabo de 2 anos, se tes, como dice a legislación, casa aberta con fumes, pois tes tanto dereito como que le valí toda a vida. Unha forma tradicional de ter un uso común dunha superficie forestal. Os intereses que hai agora mesmo na produción de especies de crecemento rápido fai que tanto a propietarios particulares dunhas superficies un pouco coherentes para poder realizalo ou incluso comunidades de montes se estén alugando o que se denomina o vuelo, é dicir, ao aproveitamento das madeiras, a empresas que se dedican exclusivamente a realizar estas plantacións. Incluso empresas que son directamente consumidoras dese material. Ence mismo ten Finsa, ten superficies plantadas, alquiladas durante X anos, coa posibilidade de renovación. E entonces, bueno, pois é unha fórmula de poñer en marcha pois superficies que están desaproveitadas nestes momentos. Si é correcto coas especies que se están a utilizar, eso é outra cuestión, de acordo? Pero sí que é certo que sí, que donde máis superficie hai ordenada é dentro destes montes, o cual non quere decir que este completamente correcto todo. Con respecto á biomasa, é certo que se tú quitas a biomasa, e é certo que antiguamente, cando se facían máis aproveitamentos dos restos da materia que había no monte, das leñas, do toxo, non ardía. E é certo que non ardía porque estaba limpo. É dicir, non pode arder se non hai materia que queimar. E a biomasa pode ser unha gran solución para un problema que temos agora mesmo de abandono do monte, en donde temos, xa dixen antes, unha alta productividade de generación de biomasa. Tanto a climatoloxía como o propio chan que temos en Galicia provoca que os crecementos da biomasa sean altísimos
e se non se eliminan, pois poden ser fonte non de orixinarse incendios, sino da súa propagación. Eu un incendio sempre separo, digamos, o orixen dun lume co desenvolvemento do mesmo. Son cousas distintas. Sendo todo isto certo, tamén é certo que non pode desaparecer todo o que se denomina matorral, posto que é un ámbito ecolóxico en donde se conviven determinadas especies e aí eso que non podemos coller e eliminar todo o matorral que hai en Galicia. Na evolución ecolóxica, teóricamente, desde un matorral hasta un arborado adulto, en donde os propios árboles manteñen dominada a biomasa vegetal de piso inferior, hai unha evolución. Se nos deixamos, vamos a poñernos nun suposto, que a pandemia nos mantuvese recluídos durante 20 anos. En 20 anos a transformación do monte sería bestial. É dicir, non faría falta unha intervención humana para que as especies clímax que hai en Galicia, que sobre todo é o carballo, dominasen a superficie e acabasen por dominar incluso o matorral. Pero esa situación non se vai a dar. Levamos moitos miles de anos manexando o medio por parte do humano, de tal maneira que actualmente, pois, incluso o levamos a que existan determinadas especies que se comportan de forma moi boa co desenvolvemento dos incendios forestais. Desde os toxos, que antiguamente se sementaban, hasta os eucaliptos, pois a situación actual é a que é. E, bueno, pois sí, a biomasa xa dixen antes, ten a súa parte boa e a súa parte mala. Non quero tampouco expresarme a favor ou en contra. Simplemente puxen encima da mesa unha serie de datos e, bueno, pois probablemente sexa mellor que a biomasa se queime nunha central e se dé enerxía eléctrica e faga que o monte este limpo e non haxa tantos incendios ou non se desenvolvan tan facilmente os incendios que se desenvolvan os incendios e esa mesma materia arda e o fume, ao fin e ao cabo, sexa o mismo que o que se queimaría nas centrais térmicas, pero non obteríamos nin proveitos e, ademais, obteríamos moitos perxuicios, posto que se queime o medio ambiente, pois xa sabemos que é un desastre para moitas cuestións, para a bioloxía, para incluso os riscos para as persoas e os bens, que últimamente temos sufrido varias vagas de lume aquí en Galicia que nos fixeron, ou polo menos algúns políticos, fixeron desabrir os ollos. Tal como foi a comisión que se generou no Parlamento,